Moi boas, que tal? Ele é Javier Hai un Veiga. vídeo. Sí, sí, Ah, é unha pensei que era entrevista unha xa entre nós. Carlos Blanco, eu son Xosé Turián, Eu son Cheri. Cheri, concelleira de Cultura de Vilalba. Estamos aquí para darle as gracias, porque deixarnos montar o noso chiringuito en Vilalba. Sí, a verdad que ainda enchemos isto de areas, ¿no? As cousas como son. Que É iba a praia pensar? fluvial, aquí é praia fluvial. Si iba a decir que iba a A pensar Madalena, como se Vilalba. chama a Madalena? A Madalena, Madalena. Tedes praia fluvial? A Madalena. Un tobogán, Tobogán e todo, atómico. Pero con chiringuito de praia todo. Chiringuito, tobogán e todo. Pero contémonos que non hai. É o segundo chiringuito que lle vimos montar aquí a Vilalba. Pois sí. A facer a competencia, que se lle ocurre? No, en verdad, gracias, foron super amables. Tivemos que pelexar cos de Loita polo espazo, que nos miraban así mal. Non foi fácil. Pero a mí nada máis. O entrenador non me saludou. Pero dixo, bueno, non importa, son loitadores, non me vou a poñer tonto, non sei. Nada, darlle as Invitámoslo, gracias. despois invitámoslo ao Bermú e xa está. Darlle as gracias. Da por riba que non saludaron, Invitámoslo ao Bermú e xa a todos. non hai, que aprenda. Estamos aquí para darlle as gracias realmente a ti, e a Vilalba, e a xente, sobre todo a xente, e aos traballadores todos do auditorio, que se portaron tan ben con nós todos estes días mentras preparamos a estrela de unha noite na praia, estrela mundial, estrela europea. Que bueixo sepa facer estas cosas, daste conta? Claro. É un fenómeno. Xa imos largos, é para un vídeo. Eu xa imos tamén largos. quero agradecer que esteñan aquí, dende logo que tamén levan Vilalba polo mundo, unha estrella mundial levan Vilalba polo mundo. Eso Que é. sepan que eu tamén lle quero dar as gracias tamén ao personal do auditorio, que a verdad que se portan de maravilla, e como non eles que eu por mi tiños aquí todos os días, pero bueno. Pois eso, que non sea a última. Que non Eso sea a mesmo. última. Aquí teño un Tómonos auditorio nota. co que necesito. Tómonos nota. Mirad xa algo para brindar, me parece que non temos máis que agua. Bueno.